o comercio de Lugo ofrece importantes descontos que axudarán no comezo do novo curso. Este venres, día 8, máis dun cento de comerciantes sacarán as súas mercadorías ás rúas lucenses con grandes e atractivas ofertas. Xa está todo a punto para un décima edición do Comercio na Rúa. O Concello de Lugo apoia o comercio nesta iniciativa promovida por un dos sectores fundamentais na economía local. Xera pois pues, o 14% do PIB na nosa cidade e o 16 eh por dos postos de traballo do municipio, por lo tanto, he imaginado que significa pois pues, o impacto económico e social que ten o comercio na na nosa cidade. Sobre todo, eh nos gusta potenciar o comercio local porque é un comercio de proximidade, é un comercio de calidade O comercio na rúa tamén conta coa xuda da Deputación e a Fundación TIC que contribúe na difusión do evento. A labor do equipo da TIC pois é froito de un convenio que ten a Fundación coa Asociación de Autónomas de Lugo dentro do ano 2011 e no seu día pois tamén tivo moito que ver a alcaldesa de, de Lugo que me consta que ademais pois que é unha fiel defensora do comercio local. Os comerciantes ofrecerán todo tipo de mercadorías, textil, decoración, alimentación, con descontos que ata poden superar o 80%. Eu estou especialmente contenta nesta ocasión porque eh, se apuntaron tendas das que levan toda a vida funcionando o lugo. E iso pois, eh, creo que é positivo porque todos estamos un pouco empuxando ese cambio do comercio. O comercio ten que ser máis dinámico, ten que acercarse máis a a persoa que compra. As gangas son un dos atractivos que garanten o éxito do comercio na rúa e para facilitar as compras abrirá con amplo horario, de 10:30 da mañá a 9 da noite.